A homenaxe convocada este venres pola Comisión para a Recuperación da Memoria Histórica e o Concello de Ribeira pretende ser un acto de xustiza e reparación para o cento de veciños represaliados durante o franquismo, tanto aqueles que foron fusilados ou tirados en cunetas, vítimas de consellos de guerra ilegais, como outros que sufriron torturas e humillacións como as mulleres rapadas ou mesmo os que acabaron en campos de concentración nazi, a maioría deles en Mauthausen. Xusticia para eles, para as súas familias. Queremos que alumee a verdade, que se faga xustiza con tantos dos nosos conveciños e conveciñas, máis de 100 familias atacadas pola gadoupa fascista. Recuperemos os seus nomes, dignifiquemos a súa memoria. E o acto do venres pretende camiñar nesa dirección. Tamén é, finalmente, un acto de reparación. Reparación moral, sí, pero, en definitiva, unha reparación para as vítimas, para as súas familias. Porque cando o Concello decide celebrar este acto, identifícase cos valores de paz, de liberdade, de pluralismo. Eses valores que definen unha sociedade democrática e que os nosos veciños e veciñas defenderon e, por iso, foron reprimidos polo franquismo. O acto será ás 8 da tarde fronte á escultura emprazada no Malecón, que constitúe unha homenaxe a aqueles que deron a súa vida en defensa da liberdade. Dende o Concello de Ribeira, efectivamente, queremos facer este recoñecemento público, ademais, nun día que é moi significativo, porque vai ser o aniversario do fusilamento de Manuel Lustres Rivas. E, polo tanto, creo que ten unha carga simbólica, vai ser un acto tremendamente emotivo, onde contaremos con historiadores como Xosé Antonio Pérez Fernández da Memoria Histórica, pero tamén con persoas vinculadas ás familias desas persoas represaliadas, como é o caso de Celia García ou de María Dolores Alnés. O acto contará ademais coa presenza da autora da escultura, Soledad Penalta, e o acompañamento musical de Esperanza Mara.